sen enfadarme, ou si, depende, según vai agravando, igual me quento, vamos falar do antiimperialismo como a consigna no 1 de maio en Galicia, que estivo marcado por esa división sindical que ven de lonxe, pero estivo como máis marcada a diferencia entre UGT, Comisións Obreiras, sindicatos españois, e CIGA, o sindicato galeguista, el de la galleguidade. Bueno, aquí vou arrancar dicindo que eu, a día de hoxe, traballo nunha multinacional, o comité de empresa é CIGA 100%. Tampouco non falo desde fora, que eu tamén teño que vivir e comer como o resto. Os sindicatos estatais están centrados nas políticas xerais e na negociación estatal. E a CIGA quérese distinguir por un enfoque nacional galego. O lema da CIGA era contra o imperialismo, paz e soberanía. Vale. Imperialismo, ok. E o contido do discurso era unha crítica á guerra e o seu impacto económico, estamos de acordo. A idea da crise derivada disto é como a clase traballadora está pagando, vale? Traballo digno, dereitos laborais, soberanía de Galicia para decidir. Que é o que eu estou vendo, vale? Eu vexo unha contradición estrutural, vale? No nivel 1 temos o discurso. Guerra, imperialismo, soberanía, sistema global, como un marco ideolóxico amplo, universal, logo. E no nivel 2 temos a práctica diaria, vale? O emprego público, Estado español. Convenios con multinacionais. E toda esa negociación dentro dese sistema global que criticamos como imperialismo. E criticámolo. Está ben, sí. Pero que pasa cando a acción sindical reproduce todo isto desde dentro, sen cuestionar, sinalo, así para fora, pero dentro, na práctica diaria, opero dentro diso, sen cuestionar o que eu fago, é como ese operar dai, que ás veces, que ao mellor é inevitable, que ao mellor é inevitable, porque é o que digo eu tamén traballo nunha multinacional, temos que comer, temos que pagar as facturas, e a realidade é a que é. Pero, daquela temos que sinalar a nosa propia contradicción e os nosos propios límites. E, por exemplo, o sindicato ten que sinalar os seus propios límites, porque senón queda un discurso vacío e queda unha sensación de incoherencia. Atopamos que sinalamos o imperialismo global, Estados Unidos, as guerras, sí, está moi ben, e ademais somos un pobo solidario, non? Cos de fora, isto está ben. Pero non estamos sinalando a propia dependencia económica interna, a estrutura laboral e o modelo cultural, que tamén opera dentro desa lógica, desa estrutura imperialista. Eu teño en YouTube, colgado ademais nunha lista de reproducción, o que falei dos sindicatos. E falei das empresas de traballo temporal. E falei, e de Oloqueira, que non teña que ir a traballar, eu vou pedir un día de traballo a Cerceda. Bueno, dá igual, porque as ETTs vailles dar igual o que digo. Sí. E falei de Cerceda, porque hai en Cerceda empresas medianas que xa están chegando a un bo tamaño, que son empresas galegas, 100% galegas,
que entraron na dinámica de contratar mediante unha ETT, que ETTs operan hoxe en Galicia. Vale. E busquei, non é? Hai sobre unhas 80 ETTs en Galicia. Por exemplo, en Vigo hai máis de 15 ETTs activas. Vigo parece unha boa cidade moi representativa. E temos, por exemplo, Adecco, multinacional, líder mundial, que está operando en Galicia, vamos, a topísimo. Manpower é unha multinacional estadounidense, Synergy, ou como se pronuncie, que é unha multinacional europea, e temos outras que son empresas españolas que están en España, ou en España, en Galicia, operando como intermediarias con estas empresas que si son 100% galegas, creadas por persoas galegas con capital galego. Podemos sinalar o imperialismo. Pero nós é un sindicato como a CIGA que sai aí falar de imperialismo, debería estar sinalando como as empresas galegas, 100% galegas, operan para contratar persoas galegas, esa clase obreira galega, a través de multinacionais e de empresas de traballo temporal españolas. E iso encáixanos no imperialismo que din sinalar e criticar. Enténdese? E hai unha contradición moi grande aí. Para que te separas de UGT e Comisións Obreiras que queren negociar dentro de unha realidade política que é que somos españolas e falas de Galicia e non sinalas como empresas galegas contratan a través de multinacionais e de empresas españolas para, ademais, crear un emprego que nunca se consolida, un emprego precario desde o inicio, un emprego que pasa por unha empresa que xa o di é temporal. Non te imos consolidar. Eu agora, se quero ir traballar a estas empresas que a min gústanme, que me parecen fabulosas, que son galegas, Polígono de Cerceda, por exemplo, a forma de acceder é a través dunha multinacional ou dunha empresa española. Imperialismo cotiá que nos come. A pancarta está moi ben. Criticar do de Estados Unidos e todo está moi ben. Pero, se eu teño que entrar a unha empresa galega a través dunha multinacional estadounidense, hostia, sabes, rómpome de contradición. Eu non me rompo, eu teño que ir traballar, teño que facer. Eu son unha ninguén. Podo velo. E aí é onde, porque me afilio eu a un sindicato que só ten discurso e pancarta. Non sei, pois afiliareime a UGT, a Comisións Obreiras, que dentro do malo pois non se están contradicindo. En moitas cousas si pero nisto en concreto non. A min pareceme moi ben que digades imperialismo, pero podemos analizar onde nós mesmas, ou neste caso o sindicato, sinala a Estados Unidos e guerras
e non está sinalando a realidade da clase obreira galega, mesmo cando traballa para empresas da terra, pero non traballa para empresas da terra, é contratada por empresas de fora. Hostia, antiimperialismo de que?